Hoxe, dende nós mesmas, Alas a Coruña e Ultreia LGTBI, organizamos concentracións simultáneas en Vigo, Coruña e Compostela respectivamente, co apoio do resto de asociacións LGTBI galegas, como Crisalis, Fundación Daniela e Arelas, unidos con todos vós. Xuntos de novo, saímos ás rúas polo dereito a ser nós mesmos, nós mesmas, libres e felices. Hoxe, alzamos as nosas voces por todas e todas aqueles que por medo ou represión non poden facelo. O pasado 1 de xaneiro ocurriu a primeira agresión homófoba en A Coruña da que temos constancia. Mentre uns disfrutan dunha longa noite de festa, outros encontraban a diversión na violencia, vulnerando os nosos dereitos e arrebatándonos a oportunidade de disfrutar na rúa sen medo, como o resto do mundo. O Nadal é popularmente unha época de celebración, pero parece que as persoas LGTBI, lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais estamos novamente desprazadas dun dereito que é tan simple como a felicidade e o disfrute. Os nosos dereitos vense continuamente arrebatados en case a maior parte dos ámbitos cotiáns. Non é suficiente co todavía existente sangrante acoso escolar por LGTBI-fobia, coa discriminación laboral, discriminación na sanidade, cando saímos dar un paseo ou coa propia represión nas casas. Cantas persoas nestas datas de amor e reunións familiares teñen que agochar quen son en realidade ou calar sobre os seus verdadeiros sentimentos por ser lesbianas, gays, transexuais ou bisexuais, fixindo ser outra persoa para evitar conflictos familiares ou non ser rexeitados ou rexeitadas. E ademais de todo isto, temos que sumarlle ou non poder sair ás rúas de festa e disfrutar libres de agresións, humillacións ou mofas nos periodos festivos máis populares. Cantos e cantas terán sufrido agresións nestes días e por medo, falta de apoio ou vergoña non foron capaces de levar a cabo as medidas necesarias como ir a policía a denunciar. Cantas persoas terían tido dificultades para disfrutar destas festas coa persoa que aman por o simple feito de ser do mesmo sexo, de ter unha parella do mesmo sexo. Cantos e cantas escoitarán nestes días maricón, travelo, viciosa, desviada, bollera, entre outros moitos, e cantas destas situacións vanse seguir repetindo ao longo deste ano. A prensa fala nestes últimos anos dun aumento de agresións LGTBI-fóbicas, pero é así? Pois non podemos repostar a esa cuestión, porque ninguén pode corroborar xa que carecemos de rexistros, de investigacións, dun observatorio contra a LGTBI-fobia, que xunta a invisibilidade do noso colectivo, do medo a que se repita ou a repercusión que pode ter unha denuncia o descoñecemento dos nosos dereitos a inseguridade ante a policía, impídenos, na maioría dos casos, denunciar e facelo público. Ainda así, en Galicia, seguimos a ser a terceira comunidade con maior número de delitos de odio por orientación sexual e identidade de xénero, sendo ata 3 veces maior a incidencia contra as mulleres lesbianas, bisexuais ou transexuais que sobre os homens. E esa é a realidade coa que nos enfrontamos día tras día as persoas LGTBI. E insistimos en facer fincapé en que non son casos illados. Por elo, seguimos exixindo unha lei que contemple sancións, entre outras cousas. Agresións como esta non poden, nin deben, sair baratas para os agresores. Por isto, é necesario ter unha lei que nos ampare realmente. E que vai pasar cos agresores deste rapaz? Pois tampouco podemos dicilo. Xa que a pesar de contar en Galicia coa primeira lei estatal pola visibilidade e non discriminación de lesbianas, gays, bisexuais, transexuais e intersexuais, o goberno actual encargouse de vaciala de contido, eliminando incluso o artigo de sancións, co que esta agresión non contará con ningún agravante de homofobia, senón con un simple delito de lesións. Hoxe, estamos xuntos e xuntas en apoio á persoa que sufriu a agresión homófoba, física e verbal, ou un desaneiro, cando como medio mundo sabía festexar fin de ano, coa diferencia de que a súa noite veuse truncada por mor da máis noxenta homofobia. Estamos aquí grazas a que denunciou. Tivo valor para facelo. Moitas outras persoas non poden dar ese paso e moitas agresións son silenciadas. Repetimos o lema feminista contra a violencia machista. Ninguna agresión sen resposta.
e o facemos noso. Rechazamos o machismo e o patriarcado que pretende manter a súa fortaleza, o seu imperio e ditadura a través da imposición, da discriminación, da violencia e do asesinato de mulleres e nenas e daqueles que temos unha orientación sexual ou identidade de xénero que non responde ao seu patrón heterocéntrico. Seguiremos visibilizando estas agresións, facendo cómplices o resto da sociedade da injustiza cometida e concienciando para que non se mire cara a outro lado e todas e todos nos impliquemos e exiximos unha festa libre de violencia, libre de machismo e libre de LGTBI-fobia. En definitiva, por unha vida na que sexamos libres e podamos ser quen somos sen medos. Dende nós mesmas queremos agradecer a xente que viu acudir a esta concentración. Esperamos que non teñamos que facer moitas máis por estes motivos e podamos ir a rúas por outros mellores. Grazas.